Isto quere decir que todo o que se teorizou sobre economía, todos os estudios que se desenvolveron sobre economía, obviaron o máis importante, é que é imposible desenvolverse se non temos en conta os custos medioambientais que estamos a producir. É dicir, se no noso ciclo productivo non temos en conta o valor de reposición, como xa falaron algúns ponentes sobre ese tema, do traballo humano que necesitamos para repoñer a natureza o que lle hemos sacado anteriormente, será imposible manter unha economía del tipo que sea sostible. Non importa que utilicemos tecnoloxías renovables, non importa incluso que baixemos hacia o decrecemento sostible, se non temos en conta que, independientemente do grado de consumo e de produción que teñamos, sexamos quen de devolver á natureza, incluso con creces, todo aquilo que lle estamos arrebatando. É dicir, cando o ser humano, no seu modelo productivo, no seu traballo productivo, recolle riqueza natural e a converte en riqueza artificial mediante a produción, é fundamental que el ciclo se peche posteriormente, devolvendo á natureza eso que lle ha quitado no seu momento. Moi fácil de entender, pensemos simplemente nun modelo agrario de como funciona simplemente cualquier produción de calquer elemento. Está claro que na natureza, no seu primer momento, apareceron certos vegetais que o home descubriu que eran válidos para a súa alimentación. Pensemos, por exemplo, nunhas leitugas. De acordo? Pois aquel home primitivo atopou de que eso lle saciaba e empezou a consumila. Pero se o home primitivo consume todas as leitugas que houvese, a especie desaparecería. Entonces, como é o proceso productivo agrícola? Pois o proceso productivo agrícola é que se consume un produto e posteriormente se sementa de novo ese produto para que volva a sair á natureza e podamos seguir consumindo. Nós, no noso sistema económico, somos incapaces de desenvolver isto. Entón, que sucede? Nos consumimos o produto, pero non devolvemos á natureza, con lo cual, pouco a pouco, vamos esgotando os recursos naturais que temos. O exemplo máis claro, toda a información deuse xa aquí, é o tema do petróleo. A crise enerxética é enorme debido a que non nos hemos preocupado máis que consumir un recurso que estaba aí polos séculos de los séculos, pero non hemos pensado na maneira de repoñer eso á natureza, que obviamente desde outro punto de vista, no caso efectivo do petróleo, resulta imposible. Entón, se non somos quen de empezar a traballar a nivel de foros, tanto a esquerda social, a esquerda política, os movimentos ecologistas, as persoas individuais, en buscar outro modelo productivo, outro mundo posible, en el cual pensemos que temos que respetar obligatoriamente o ciclo económico natural, todos os intentos serán vanos. Incluso, todas estas propostas que nos estuvieron comentando, por exemplo, estas maneras de autoorganización, se non somos quen de desenvolverlas desde este marco, seguiremos sendo insostenibles. Pensad unha cousa, eso é quizá o principal modelo por lo cual fracasaron todas as políticas medioambientais. Partimos dunha premisa que é falsa, partimos dun sofisma enorme. Son as palabras crecemento sostible. O crecemento non pode ser sostible. Eso en sí é unha contradición enorme. Se nós temos un crecemento continuo, é imposible que sexamos quen de manter unha sostenibilidade. O noso sistema capitalista, baseado no productivismo constante, é unha maneira imposible de manter a vida por xeracións futuras. Eu penso que temos que ser quen de autoorganizarnos, de saber o que nos vai a vir, de saber que temos un mundo moi difícil que vamos a deixar ás xeracións futuras, e pensar que temos que loitar moito para darlle a volta a esta situación. Penso que chegou o momento das unións, penso que chegou o momento dos frontes amplos, penso que chegou o momento de buscar sempre o consenso e non irnos a dividir como sempre lle ha pasado
á esquerda e incluso tamén aos movimentos ecologistas. Solamente temos que ver como está a situación do movimento verde político en España. Centos de grupos atomizados que lles consta unirse nunha plataforma común. Dende este punto de vista, penso que é a nosa labor, non só como militantes, simpatizantes de diversas asociacións e de diversos grupos, sino simplemente como personas que vivimos, cidadáns e cidadás que vivimos neste mundo, de tratar, de buscar e tratar de presionar nas nosas organizacións para que se deixen de buscar as diferencias e para que nos centremos claramente en buscar os puntos en común, que son moitos, porque a realidade é así de triste. Este mundo se nos va, con el nos vamos todos e todas nós. Entón, penso que agora chegou o momento de abrir un debate, de empezar a ver, de abrir propostas. Este é o primer foro que desenvolvemos na Galiza. A partir de aquí teremos que desenvolver moitos máis e esta sala terá que estar chea e terán que participar todas as organizacións. Pensade que, cando estamos falando da refundación da esquerda, non estamos, como se pretende levar, a refundación de Esquerda Unida. Non. Nós o que queremos é unha refundación, un punto de confluencia de toda a esquerda, de todos os movimentos sociales, de todos os movimentos alternativos e transformadores, para tentar de cambiar a situación. E, dende logo, é moi importante a bella premisa ecologista de pensar en global, pero actuar en local, e empezar a revertir a situación dende abaixo. Ben, con isto creo que podemos empezar a desenvolver o debate. Xa vos dixen que toda a miña ponencia quedou desmontada cachiño a cachiño, con lo cual, ao próximo día pídomos o primeiro.